eu hoxe vou falar dun xogo do que teño moi bo recordo porque ademais xogámolo ti máis eu fai moitos anos, aínda éramos novos ou prácticamente novos, e que ademais ten o gran valor de que eu saiba o único xogo de rol feito en Galicia e feito en galego. Non sei se hai algún outro xogo de rol feito en Galicia, pero en galego que eu saiba non. Ese xogo é As Crónicas de Gaidin, que ademais ten outro punto a favor que está basado na mitoloxía castrexa. É dicir, é un xogo de ambientación céltica, digamos, no que podes levar a un guerreiro, a un mago, a un personaxe dunha idade, digamos, de ouro prerromana, na que vivirás túas aventuras, bueno, pois contra todo tipo de criaturas baseadas no folclore galego, no folclore irlandés, galés, atlántico en xeral. É unha cousa que ademais me gusta moito, que é moi beginners friendly. É un xogo moi simple. Olvídate de complicadísimas táboas de feitizos, de 20.000 subclases con tropezantas habilidades. Isto é todo o que hai, non hai suplementos, non hai nada. É un libro base de non chega ás 130 páxinas. Ademais trae unha aventura introductoria, co cal aínda menos páxinas de reglas, e que está super guai para meter a xente nova. E ademais eso, en galego, ou seja, Eu mis días teño está que confesar que nunca xogara rol, te collín a ti e máis outro amigo noso e en lugar de pollerme a xogar a rol, dirixín directamente. Collín o libro e pa diante. Moi primitivamente, pero eu creo que foi das partidas que máis disfrutamos. Pois a Eu, verdade é que si, eu teño moito cariño, pois acórdome que foi unha época moi seguida. Rollo, xogábamos prácticamente semanalmente, unha noite por semana, acórdome, na túa residencia, ali no campus sur de Santiago, eh, Encima dunha mesa de billar, encima dunha mesa de billar, é verdad, tirábamos aí no é o tapete os sitio máis dados. épico para xogar a rol, pero, encima dunha mesa de billar. pero moi bo sitio para lanzar os dados, é o que iba a decir eu, non? Sí, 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 sí. A Non verdade, podía a Además, caer, verdade no, é que na sí. mesa non as botas caían, de Coca-Cola nos buracos por onde se metían as bolas. Pero eso, Bueno, eso dá un pouco rollo mesa de casino, non? Desto de tirar así os dados, de venga, sí, dale de un feito, 7 a papá. ¡Mua! envalentonabaste moito, era como, pero estás seguro de que queres facer eso? Claro que quero, mira o tapete estáme pedindo que o faga. Pero isto é moi interesante, non Estar coñecía... xogando, ao mellor empezábamos ás 10 e acabamos ás 5 da mañán ou así. Que Pois pasado. por aí sí. Leña levantándose para ir aos exámenes en pijama, nos, ui, ao mellor temos que recoller. Que Uns pasada, tíos con fotocopias, porque hai que dicir que o libro atopei no anos despois en segunda man, pero un libro moi difícil de atopar, en aquela época xogábamos con PDF impreso. É dicir, impreso sin anillar, tiñamos aí un lote de fotocopias estradas pola mesa, no medio latas de Coca-Cola, no medio Doritos, ali estábamos, e os lápices, claro.